Mira, Pili Pampín, ¿está por aí ou que? Home, como non vai estar aquí Pili Pampín? Está aquí Pili Pampín, Está que do nos vai Galo. facer aquí a nosa particular festa do Galo de Curral. Moi boa tarde, Pili. Boa tarde, amore. Como estás? Como estamos? Como estamos? Encantados de terte ben. aquí na nosa terraza. Podemos falar un chisquiño contigo durante este tempo de cuarentena, pero agora por fin... Por fin vederme en persoa. Vedemos- Por fin, vemos por en fin, persoa. por fin. Temos moitas ganas de que nos cantes, de que nos contes e de que nos digas un pouquiño como foi esta cuarentena, Pili? Como pasaches ti estes tempos? Pois a verdad que eu pasei ben, tranquilamente, na casa, cas nenas, levamos lo mellor do que eu pensaba, do que eu pensaba. Ben todo o día metida na cociña, porque como me encanta cociñar, pois... Aprendiche de unha receita ou xa das que tiña xa... Das que tiña funas millorando, pero o que máis fixen foi postres. E iso que eu non os como porque non me gustan, pero... Ai, pero seguro que houbo quen os desfrutou, non? Amazo, de verdad. A túa filla, 18 anos, cumpriu en cuarentena, ademais. Eu tamén, Ah, e ti tamén? un día antes que ela. Mira Non ti. vou preguntar cantos, que eso non se pregunta Ai, bueno, nunca. 25. Pero a festa foi ben, non? Ben, os 4 na casiña, cun cachiño de tarta, e pasámoslo pipa. Bueno, sí. Mira, Pili, hoxe que é a festa do Galo de Curral en Vila de Cruces sería esta fin de semana, non vai poder ser, vai haber cousas, porque a hostelería sí que vai facer algunha receita para que a xente, pois, viva un chisquiño a festa. Pero que nos podes cantar ti hoxe aquí na terraza para traernos a Por festa? Dios, o meu galiño, que para acompañar o Galo de Corral, cómenos así. Pois espero que nos levemos mellor que o teu galo que se levan estes, porque estes levan unha alegría toda a tarde, que menos mal que temos a Octavio Villazala preto, por si acaso hai que separalos. Pero bueno, despois, en 4 minutos, temos aquí a Pili Pampín, que é a nosa particular festa do Galo de Curral. En 4 minutos. Quen anda aí? Este precioso que temos en hordas cada tarde, Azul, un sol, que maravilla. Benvidos a nosa festa do Galo de Curral de Terraza. Que tal, Pili? Que me dicía Pili Ben, que que- tiñas galas, aparte de galo. Non, que mañán tiñas é que pasado. cantar hoxe. No, mañán é pasado. Onde era? No, xa non quero ni mirar. Bueno, tranquila. No, por eh. amor que no, Pero, que me Pili, poño máis triste pero vamos a ver, todavía. nas que ibas tocar, Sí. nas que ibas tocar este ano, Sí. se actuaras, non actuarías o ano que ven, non? Bueno, algunhas están reservando para o ano que ven, pero Claro. outras xa as deron por imposible. Bueno, pero quer decir que podes recuperar aí. Sí, ojalá que sí. Porque este verán, tú como ves? Complicado. Falta ainda para, pois, é agosto. Falta moito ainda, non? Sí, Falta moito. sí. Eu penso que nos temos que concienciar todos Pues mira en como facer as estamos, cousas hai ben un mes, feitas. hai un mes ou dous, é estamos, verdade, vamos a estar, e mira, xa estamos saindo, estamos avanzando. Sí, eu penso que si todos nos comportamos como persoas Estou mirando civilizadas, as cifras que acaba de dicir ahora Fernando Simón, son Sí. 187 casos novos en España, 187 novos en toda España. Un en Galicia, un en Galicia. nas últimas 24 horas. E mortos, no que dicen ahora nos últimos 7 días, que como lle chaman ahora, falecidos, con fecha de defunción nos últimos 7 días en España, 39 persoas. O sea, levamos moito tempo xa ceibos, movéndonos, e a cousa vai seguir. Pois vai. oxalá que Mira, siga así. para o 1 de agosto faltan 2 meses. Sí, é verdad. Que bonito día, 1 de Bueno, agosto. sí. E logo das verbenas para que? La parte por a selección das festas e das verbenas ainda En pode estar agosto, aí, ainda claro. pode recuperar algo. Pili, Sí. vamos ter fe. Queda moito. O sea, que era As festas vanse nuns campus enormes. Eu penso que non hai en riesgo de ninguna clase. hai moi poucas festas que teñan os campos cheos. Sí, Hai tamén. as que temos na cabeza todos. Claro. Pero hai moitas festas, como dís ti, os campos son enormes e está ali a xente que non ten problema. Unha cousa que te iba a decir, Conta. que estaba falando antes dos huevos, que ti dicías que aos cocelos sempre se quedaba a yema para baixo. Sí. Pois Bueno, pa para que baixo, quedaba para un lado e o blanco pois para non, outro. para cando estén cocéndose, de vez en cando revolveos. E así quedache a yema no centro. Revolvelos a Se auga. están quietos e cando queda así a... Claro. A llevar A para ver, o lado. eu entendo que, claro, se o ovo está quieto así, pois vai ir para baixo. Exacto. Aí, se o anda remexendo. Pero ti Claro. crees que eu teño tempo me estou cociñando para estar... Ai, meu fillo, veo canto tempo lle das de cocción aos ovos. Eu 9 minutos. Bueno, eu a veces menos, pero bueno. Vale menos de 9. Debe Eu ser. boto en frío, Agua fría, claro, Sí. botolle un pelín de vinagre para que non se me escache o ovo.
non lle botas? Pero por que vais cachar o ovo? Ai, por que? A mí non me Podes escacho o ovo. cachar. No, eu o vinagre boto yo cando queres escalfar. No, eu boto a agua fría, Para que se che calle boto un a pouco clara. de vinagre para que non me escache o ovo. Hai ovos que a veces Notas que escachan. durante a cuarentena Pili aproveitou para cocinar. Ovos sí. fritos con patacas fritas e galo de curral. O sea, era a festa do galo de curral. Era a festa do Galo de Currel esta fin de semana en Vila de Cruz. Pobre. Eu tive a sorte de ir un par de veces. E a verdade é que unha festaza, Pois degustación do... Eu creo que digo prego o ano Isto pasado. non nos vamos degustarnos tan vivos. Iba a decir, Irma. Eu creo que sí. Os que tuveron sorte foron estes dous, cando duraron un ano máis. Están aí os galos. Eses dous e algúns máis, e tantos máis. Quen contaba? Quen contaba? Oye, un cachiño de Nunca un choveu cachiño todos. de polo hora viña señal, a verdad. Non Olía lle digas lo que son muslo máis por deses, eses son No, e aparte, sensibles. falar de comer diante destes homes non sei que me dá, dame cousa, pobriños. Pobriños. Pero como dicíamos, xa vamos dando así pasiños, e quen contaba hai un mes que estiveramos xa nesta situación. Nesta E hai situación. quen aínda está un chisquiño mellor, porque nas illas, a partir do luns, están na fase 3 xa. Nas illas Nelladoros. Nas illas, nas nosas illas non, Nas illas, Nas illas- nas illas, na ONS. Nas nosas non. Anda que non En molaba, Graciosa, Sí. en Hierro, por aí, sí, que xa empezarán a partir de luns na fase 3. Eso que quere dicir? Que xa abren as discotecas. Como? Fase 3 Na discotecas. fase 3 abren as discotecas. e os Acabouse o pubs. mundo. Estás segura deso? Acabouse Segurísima. todo. Esto dixo a mí María Sarabia, e eu fíome dela porque, vamos, o que me di, vaya misa. Entón, a partir na prensa tamén, estou dicindo directora, na prensa tamén, Ostras. certamente. No, A partir de luns, abren discotecas. E claro, que teñen os nosos espectadores na cabeza de dicir, que discoteca vai abrir? Que vai pasar coa luna? Ai, a luna. Cuidado. Pois ese, abro debate, non digo Drama. máis. Abro fío. O que se vai a encher. Ostras, home, se a xente se comporta igual nas discotecas cando viron as praias, que foi Pero a luna unha podrá... nada. Supoño que actuarías na luna Sí, alguna sí, vez, sí, non? sí. E como é aquilo? Oh, de película. De película. Eu quero ir un día disfrazada, De pero película de de- público, No, te lo sei que iba a juro, dicir, porque, porque eu quero claro, ir- se vou así tal como son, non me van deixar en paz. Pensei- Pero un día hai poñer unha peluca, unhas gafas, e meterme por aí polo medio. Pensei que ias dicir porque... quería ir un día de solteira. No, claro, eu vou ir cunhas amigas. Sí, vamos de, É pa ir así. vamos de pendoneo. Noite. Entendes? Bueno, van saindo Pero xa claro, por aí como... Porque eso tamén é aplicable ás verbenas, Pili? Porque, Tamén, bueno, claro. imagínate que dicen, bueno, pues pódese facer, pero no campo da festa só poden entrar X persoas. Eu creo que a xente iría. Sí, porque mira, falamos agora co do restaurador, co Álvaro, que abre o restaurante hoxe, e dixo que estuvera a tope. A xente, vale, ao mellor veña, pois No, unha que semana temos xa está, moitas pero ao ganas final... de sair, temos moitas ganas de festa, claro. eso claro, claramente está. Pero vamos a- Dixéronos que podíamos ir ás praias, xa sabes como están as praias estes días. Eu creo que a De xente, xente, non? o que lle deixen facer, eu creo que o vai facer, claro. Sí, Por respetando qué? Porque todo. nosa vida que nos tocou é esta, non vamos Claro. ter outra vida. No, É no, esta. no, por Entón, suposto. temos que vivila, non vamos a decir, pues ahora na vivimos un ano ou dous, non? Entón eu creo que a xente era máis reticente ao principio, pero eu creo que a xente vai se animar. Acabas te acostumando. E máis, se vas vendo cos protocolos e se a xente cumple as medidas van indo adiante, aparte, vimos nas playas, como decía Pili, ahora vai haber seguramente un control de aforos na maioría de areais. Nas discotecas ou nas verbenas acabará tamén pasando Claro, que pasa que un aquí pouco vai mesmo. un... A Pili que creo que houve esta semana, creo que foi esta semana, como unha reunión entre a xente da verbena, Sí, e a xunta, sí, bueno, sí, creo sí, que foi sí. para pedirlles, bueno, que votaran unha man, supoño. Claro, pero que están esperando Soupeche algo do contenido da reunión? Sí. Contanos algo. Pois nada, que están esperando a que lle den carta libre o gobierno. O que pasa é que se pasan moito a pelota de uns aos outros, non? O Benro quere lle deixar despois a responsabilidade aquí aos ayuntamientos. Sí. Como pasa nas praias, non? Que son os concellos. Claro, que son os concellos deciden. exactamente. Pero bueno, estamos esperanzados de que a partir do 15 de... Din, máis ou menos, non? Se as cousas indo así tan ben, a partir do 15 de xullo, que xa se podrá facer algo. É que tamén hai que ver unha cousa. Pero claro. Quérese que a partir do 1 de xullo xa poda vir o turismo estranxeiro. Fora. Que poda entrar. Sí. Son corentena xa Se pronto. xa pode vir de calquer país do mundo xente a partir do 1 de xullo, oxalá coste tamén como para poder seguir avanzando. Todo Ojalá, indica que unha ojalá. semana ou 15 días antes, polo menos, pues, aparte de ter igual unha mobilidade interterritorial máis ampla, pues, que se dé pé a que se produzan verbenas ou outro tipo de... Oxe, creo que xa dixo, lle contestou Pedro Sánchez á Xunta de Galicia que iban intentar a mobilidade entre provincias Entre para provincias. luns, pero que non, que ata que pasemos á fase 3, o seguinte luns máis, hasta o día 8, luns 8 non poderemos cambiar de provincia e ir ver aos nosos pais e aos nosos Isto netos. que non teñen que ter moi mirados son os das orquestas. Imagínate o combo. O condutor do combo... Xa chegaron os trailers Pero do os combo. trailers ¿Cómo? xa Sí, chegaron. Esa Sí, en noticia serio. de Pero, hoxe. onde oiche tú eso? Non me digas. Oja, pues eu son
fan O sea, do que combo chegaron dominicano. chegaron os trailers do combo. Tardaron 20 Cuidado e aí. pico de días en chegar. Pero de onde veñen? Cuidado aí. Das De Canarias. Canarias. Das Pero o combo Canarias. dominicano leva os trailers para Canarias Claro, porque eles actúan tamén Levaron os no trailers inverno. para Canarias. e actúan ali cando? De inverno. Estaban No no inverno, entroido claro, e colleu ali, pero Pedimos desde aquí es que los consejos se han precipitado un poco en cancelar todo el verano, que es cierto, tenemos prácticamente casi todo cancelado en el verano y lo que pensábamos era que había que esperar un poquito. Dixo, porque la cosa perdona puede que cambiar. dice Pilis que sí que a cabeza, por qué? Dime, Pili. Están cancelando, sí. Ah, tiña No te sei. Están cancelando, sí, Ti moitísimas. crees que non deberían cancelar, esperar un pouco máis? Que debían esperar a ver como vai todo, porque sobre todo as de xullo, agosto e setembro, non? Que debían esperar un pouquiño. Pero bueno, hai algunhas que xa de festas de xullo, porque eu teño festas de xullo, que están deixando para o ano que ven, están respetando polo menos a fecha, non? Iso algo que é as algo. condicións sanitarias o permitan, Oxalá. porque un verán sen combo pode ser moi duro, Cirano? Vámonos co galo! Veña, íbamos a escoitar aí a Pili Pampín. Será por galos hoxe. E nos Veña. despedímonos ata luns, Ata luns, Feliz finde. arráncate aí, feliz fin de, arráncate aí, Pili!